Multiusos Fontes do Sar e Complexo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa. Here is calm time through the windows of my mind. I catch the breeze again, try to find my place, try to live the game, but then again I couldn't stop to think of us. I could move the things I used to do. Time is up, the darkest sides behind the traps of those who win the truth. My thoughts go far and near. I see some shadows on my place. Had to come back to my roots, to let the flowers bloom, to let the flowers bloom. Que tal, como están? Imos falar doutro campus, neste caso de fútbol, tamén se celebra a semana que ven e leva o nome dunha xogadora internacional, unha xogadora que é daqui de Santiago, Vero Boquete. Vero, benvida, que tal? Hola, que tal? Vero que volta a casa sempre por Nadal, pero non para na casa, podemos dicir. Andas dun lado para outro, contanos que estiveches facendo estes días, de adestramentos, de a verdade é que colexios. é un non parar, bueno, pois aproveitando este tempo que teño para estar un pouco cos máis pequenos, acudindo pois a colexios, acudindo tamén a clubes de fútbol, ben para falar un pouquiño ou ben para tamén adestrar con eles. E, bueno, para min é sempre unha experiencia moi interesante e penso, espero que para os rapaces tamén. Como o pasas cando vas a eses adestramentos? Non sei se... Bueno, agora xa estás práctica, non? Para dar charlas e esas cousas. Supoño que ao principio mellor era máis... Sí, a verdade é que ao principio, como todo novo, sempre costa un pouquiño, vais un pouco, pois non sabes como empezar, como vai ir o tema, pero, bueno, ahora é un pouco, pois, bastante repetitivo, máis ou menos sempre o mismo, pero disfrutando como se fose o primeiro día. Dicimos que voltas a casa por Nadal porque dende que marchaches do Español foches a Rusia, agora estás en Suecia, países moi lonxe, moi diferentes. Como é cando volves aquí? Pois ese é o bo, eu penso que voltar a casa e sentir como se nunca marchases é a mellor sensación. Esa é a que teño, estar na miña casa ca familia, cos meus amigos, que seguen sempre pois sendo os mismos. E bueno, pois eso fai que cando marchas teñas todavía máis morriña e ganas de voltar outra vez. Pero non chegas a desconectar do fútbol nunca, por o que estamos dicindo, andas sempre metida no mundillo igual. É difícil porque ao final toda a miña vida é fútbol porque é a miña profesión, é o que fago diariamente, pero tamén no meu tempo libre é o que me gusta, co cal penso que nós, neste caso, no caso concreto do fútbol feminino, pois nós as xogadoras somos as que máis temos que facer, o que intento pois é achegarme aos máis pequenos, que é onde empeza todo, e que vexan pois que, bueno, pois que tanto os nenos que vexan que as nenas xogar pois que é algo normal, e as nenas que vexan pois que si queren teñen esa posibilidade que quizáis pois antes non era un pouco imposible. Adaptaxeste ben en Suecia? Como é a vida ali? Bueno, o inverno é duro porque é complicado, a xente faz
pasas moito tempo na casa porque, pois, bueno, ali tes moita neve, fai frío, apenas hai horas de luz. Pero, bueno, o tempo que eu estou ali, pois, case sempre co fútbol, adestrando, a veces, pois, con doble sesión, e tampouco tes gran tempo. O mellor é estar cómodo ca xente que traballas, e, ademais, pois, sempre, se xa en Suecia, Estados Unidos, Rusia ou aquí en España, sempre fas novos amigos, conoces, pois, outras cousas, outras ideas, outra cultura, eso é interesante. Que tal é o fútbol ali en Suecia? Como se ve o fútbol feminino? Bueno, estamos falando de que a Liga Sueca nestes momentos, xunto ca alemana, son as mellores ligas do momento, están, pois, algunhas das mellores xogadoras do mundo, co cal tes importancia, a xente conoce a nosa liga, non é o caso que de aquí en España, é unha liga profesional, bueno, ven moita máis xente a acude aos campos, e síguenos, e, bueno, eso sempre che fai sentir mellor, non é o mesmo chegar a un campo e que estén pais e amigos que chegar a un campo e que a xente, pois, bueno, pois que disfrute co teu, que ves que cada vez ven máis xente, que tamén os medios de comunicación, pois, nos dedican bastante espacio, e, bueno, pois eso fai que o fútbol feminino ali sexa algo normal, algo habitual, e cada vez, pois, máis nenas o practican. Ti non o pensaches a hora de evolucionar como futbolista en buscar esas outras ligas onde o mellor o fútbol feminino estaba máis valorado? Dende pequena tiven claro que o meu era o fútbol e que o que quería era chegar, non sei hasta onde, pero o máis alto posible. Por eso tiven que marchar de Galicia, primeiro foi Zaragoza, despois foi o Español, bueno, cando chegou a oportunidade de marchar a Estados Unidos non o pensei, porque era unha opción moi boa, e sempre a intención é seguir crecendo, en Rusia xogar a Champions, agora en Suecia estar nunha das mellores ligas, bueno, penso que mentras poida, pois teño que disfrutar deso, poder adicarme profesionalmente o que máis me gusta, e para eso pois tamén tes que estar cas mellores, porque competindo cos mellores sempre podes mellorar. Falabas dos medios de comunicación que prestan quizáis máis atención ali. Agora, cando ves a España, xa eres moi coñecida, eres unha das deportistas coñecidas a nivel nacional, porque aquí en Santiago é normal que che prestemos atención aos medios, pero non sei como te sentes cando che fan reportaxes para grandes medios nacionais, para xornais deportivos moi coñecidos. Bueno, a verdade é que para min sigue sendo un pouco sorpresa, non estou acostumada a esa repercusión, e si é certo que nos últimos 2 anos pois eso está cambiando, e si que me sinto un pouco o referente do fútbol feminino español. Eso, pois, é un disfrute porque, pois, tes todas esas oportunidades, sintes que o teu traballo se valora, pero tamén é unha responsabilidade de, bueno, pois, de representar o mellor posible a todas as xogadoras do fútbol do país, e neso estou. Penso que pouco a pouco, pois, estamos acadando, pois, maior interés, maior espacio, e esperemos que eso siga mellorando. Hai pouquiño, agora, cando viñeches para estas datas, estiveches en Madrid na gala dos premios do Diario AS, un deses diarios deportivos de prestixio. Como te sentiches formando parte de todos eses deportistas de recoñecido nivel? A verdade é que bueno, é unha gozada ver que che teñen en consideración, e que, bueno, pois que estás cos grandes, con deportistas olímpicos, con futbolistas profesionais que vemos cada domingo, cada día na televisión, e que, bueno, pois que neste caso consideren que o teu ano foi suficientemente bo como para estar aí. A verdade é que dá agradecer o primeiro. E despois, pois, bueno, disfrutando un pouco de todas esas experiencias. O ano pasado puiden tamén disfrutar desa gala, este ano, ademais, pois, empezou con sorpresa primeiro porque me vestiu Roberto Berino, que, bueno, pois foi toda unha sorpresa, e despois tamén porque, bueno, pois os directores do diario decidiron que fose eu quen entregase o premio a Casillas. Bueno, para min é un placer, pero penso que tamén é unha gran consideración para o fútbol femenino en xeral.
Pero a próxima queremos que sexa Íquero que che dea o premio a ti, Sí, que eso- sexas premiada. Eso sería xa fantástico. Estar entre os finalistas xa foi un gran éxito e bueno, pois veremos se o próximo ano facemos méritos para polo menos estar aí outra vez. Seguro que sí. Imos voltar aquí a Santiago porque, como dicíamos, a semana que ven organízase o que é a segunda edición dese campus que leva o teu nome. Que expectativas hai para esta segunda edición? Pois estamos moi ilusionados porque o ano pasado, na primeira edición, pois foi todo un éxito de participantes, de satisfacción, sobre todo. Este ano, pois bueno, correximos erros do pasado, preparando, levamos moitos meses xa preparando o campus e agora pois un pouco no final, nos últimos días, de ver con que número de rapaces imos contar, como organizamos todo eso e bueno, pois con ganas xa de que cheguen os días e sobre todo de que os rapaces poidan disfrutalo. Bueno, pois son o día 26, 27 e 28, ese campus. Como recordas o do ano pasado? Que era a primeira experiencia? Ademais, isto hai que investigalo ben, pero eu creo que campus de fútbol con un nome de muller ou é o único ou hai moi poucos. No seu momento penso, agora quizáis pois algunha máis vais animando, pero a verdade é que o ano pasado pois foi toda unha nova, non? E a verdade é que recordo pois con un moi bo recordo dende o principio, dende a ilusión de comezar co proxecto. Bueno, o primeiro día, a presentación, ver todos os rapaces, aínda hoxe, cando vemos as fotos ou cando vemos vídeos, pois a verdade é que todos os que estivemos ali, pois é como unha satisfacción de un traballo ben feito e sobre todo, pois bueno, o objetivo principal era consolidalo tamén no tempo, que non era un campus para un ano, non era un evento único, sino que, bueno, intentamos que isto sexa pois algo habitual no Nadal compostelán. Ti que lle queres transmitir ás rapazas e rapaces que van a ese campus? Que queres que aprendan da súa estancia nel? Bueno, o primeiro que ven o participar nun campus con nome feminino é o que comentaba antes, as nenas ven un referente, están acostumadas a ter referentes masculinos e penso que é o momento de que eso cambie. Entón, pois, bueno, verme a mí como referente e ver que si queren teñen un futuro, que teñen opcións de poder dedicarse a isto. E os rapaces, pois, algo normal. Penso que estamos cansos xa de falar de igualdade e temos que pasar de unha igualdade pois teórica a que realmente sea unha realidade e que mellor pois facelo habitual, facelo normal. Poderíamos pensar en facer un campus feminino, pero penso que igual que discriminacións que sentimos ou que sentí no pasado cando era cos nenos, penso que eso non se ten que repetir, co cal pois este é un campus mixto, totalmente mixto, onde tratase igual a uns que a outros e bueno, transmitir os valores do deporte, ao final os valores e os principios son de vida, pero bueno, mediante o deporte, neste caso mediante o fútbol, sempre chega o mellor, sempre é moito máis fácil e bueno, pois que os rapaces aprendan pois disfrutando, que é o máis interesante. Dicíanos o outro día Uxía Parcero, que é a directora do teu campus e a amiga túa de antes, que ti eras unha rapaza que contabas as cousas que che pasaban moi sinxelamente, pero que che pasaban cousas extraordinarias. Non sei se ti ves esa perspectiva de que che pasan cousas que son moi grandes e non sei como fas para manterte centrada e seguir sendo sempre a mesma persoa. Bueno, quizáis sí que é certo que o que me está pasando especialmente nos últimos anos pois son cousas moi boas, pero non creo que eso teña que cambiar nada. Son moi boas, pero son cousas que para min son algo máis habitual e algo que non debe cambiar. Cando eso pasa, cando eso cambia, de seguro as cousas boas acábanse. Así que, bueno, intento disfrutar de todo, transmitilo, contalo, pero, bueno, seguir ben postos os pés no suelo e bueno, pois esperando que o mellor todavía este por chegar. Sabiches como se encheu o estadio de San Lázaro cando viñeches coa selección? É moito mérito teu porque eras a
a anfitriona, non? Moita xente ía polo tirón que ti tiñas. Sí, a verdade que, bueno, eses, sen dúbida, é un dos mellores recordos que eu teño. Xogar na casa, no estadio como é o estadio de San Lázaro, ca selección española, e que toda esa xente, pois, veña alí a apoiar o fútbol feminino, pero, bueno, pois neste caso a estar comigo tamén, a apoiarme a min. Eso sempre é de agradecer, disfruteino moitísimo, o gallá, pois, haxa un novo partido e poidamos traer outra vez de volta á selección. Ti crees que podes sair algunha outra Vero por aquí? Por Santiago ou por cerca? Seguro, seguro. Eu penso que agora as rapazas pois teñen tamén moitas máis opcións, moitas máis, digamos, non axudas, pero sí que é moito máis fácil. Bueno, é fácil o inicio, o empezar e o saber que podes chegar. Despois, pois, hai que, todo costa traballo, hai que esforzarse, pero sí que é moi bo o ver unha rapaza sobenciña e ver que si quere pode chegar porque ten a posibilidade. O gallá, pois, salgan moitas e nos próximos anos falemos de que temos moitas xogadoras santiaguesas que están despuntando. Bueno, a ver se dentro de pouco podemos facer unha tertulia con moitas Sería fantástico. xogadoras. Xa para rematar, cal é o teu próximo obxectivo? Despois xa deste campus, de que pases aquí as vacacións coa tua familia, coa tua xente, que ven despois para ti? Pois ven voltar a Suecia e empezar pois unha tempada moi ilusionante, con moitos obxectivos, repetir títulos do ano pasado, comezar tamén ca Champions, no verán temos a Eurocopa con España. Pois, bueno, son moitas cousas que irán chegando unha a unha e esperemos pois poder aproveitar o momento. Bueno, Vero, pois toda a sorte do mundo para ti, que desfrutes moito de todos eses momentos que che agardan e iso, o ano que ven que sexa Iker ou calqueira outro futbolista destes os que che dean a ti un premio. Moitísimas grazas por estar aquí e que saia todo ben. Graciñas. E nos rematamos por hoxe. Mañá voltamos, como sempre, con máis deportes. Graciñas por atendernos.